Desde logo, moitos problemas lle dan os fillos aos pais, Problemas cos fillos, problemas cos amigos que non existen, problemas coas vacas, moitos. Moitos problemas. Xuro-vos que non sei que facer co fillo. Que pasa? Meu pai, hoxe toca bronca. Tes que estudiar e punto. E ata que estudies e teñes unha responsabilidade, acabouse ese grupo de merda que tes. Mire, Vicente, se as vacas seguen comendo e lle seguen dando leite, deberían estar ben. Onde está Roque? Roque está moi enfermo. Temos unha actuación o sábado nun pub de Cospeito. Eu non podo ir. É polo teu pai, non? E arre que as vacas tiñan que ter algo. Agora chámame por teléfono todos os días desde hai unha semana. E dis que non tiña nada. Un traballo para ciencias, que non sabemos de que facelo. Se queredes, contovos algo de veterinaria para o traballo. É que buscábamos algo emocionante. Ai, xa, emocionante. Sí. Algúnha aventura, un crime, un tremor da terra. Mira, a ver hai no que levar ao médico. Ou que o veña ver ele. Non sei, non vai querer vir. Mira, Serrano, a Roque gusta de dominó, non? Mais co caldo. Pois tú dille que Amador quere xogar unha partida con el. Claro, e cando estea aquí, aparece o médico e punto, xa está. Díxenche que onte vin a Vicente. E que che dixo? Cando el di que teñen algo. Pero neste caso mireinas a fondo e non lles atopei nada. Non, hai que pensar algo. Algo que llamou a Camilo. Ah, carallo, xa sei. Pois que a auga teria que vir boa. Pero claro, van os dos camións Que eses. camións? Os da fábrica da Estrada de Lugo. Levan 3 semanas descargando cisternas por riba da Fraga Bella. Silvino, que ten a vaca? Morreu pola noite. Se morreu esa vaca foi en parte culpa miña. Eu non lle dei visto nada. Vostede non lles ve nada, non é? Ola, mochiño. E os outros? Non o tiñades que facer. Isto non é cousa vosa. Claro que é. Se non nos dixen ter grupo, tampouco eles van ter banda. Falaches con ele? Sí, pero non lle contei nada. Hai que explicar que ten que facer que mira a Roque para mirar a Servando. Non se che ocorre nada. Non. Unha vaca non morre así como así. Ten que haber algo grave. Non nos obrigarás a tocar na túa banda, non? Non. E non é a miña banda, é a banda de todos. Tanto ten. Non imos tocar máis na banda esa do carallo, sexe de quen sexe. Mañá ás 12 actuación na praza. Hai que volver aos camións da FAB. Dis que traen merda e as descargan no monte. Esos rapaces en paz, home. Ese é o malo, que creo que me deixaron eles a min en paz. Bea, vas da praza? Sí, e vai a bronca lle está metendo teu pai a Camilo. Estaban discutindo. Sí, eu non sei como vai acabar isto. Meu pai non ten culpa de nada. Vai pagar ele e toda a culpa é miña. Veña, vamos. Chamaronme para unha urxencia. Sí, Quero presentarlle a Roque. Xo descubrimos. Sabemos lo que está contaminando o camión cisterna. Que camión? Que a auga do fonte do can está envenenada. Da fonte sai o rego para as fincas de Vicente. E tú crees que as vacas? As vacas. O concerto da banda municipal de Miranda vaise retrasar un pouco. En fin, que... Pero tamén vos digo unha cousa, non hai como unha boa banda de música para amañar tanta desfeita. Polo menos por un tempo, porque problemas sempre vai haber. E hoxe, Brais e Froilán van ter un problema e gordo, Llamador e Alfonso outro. E ademais, imos ter unha visita moi importante en Miranda. Ou non? Porque, desde logo, o que non pasa aquí en Miranda non pasa en ningún sitio, Pero por onde era isto? Mira, vou por onde a vos. Que fan eses? Estánse metendo con Milucho. A ver, tú que anda buscando sempre na escola. Temos que axudar. Deixa, non lle está facendo nada. Quererás burlar un pouco dele. Vai ver ese, que abusa de min se atreve. Vai tú, espérate aquí. Fai o que queiras, pero eu vou axudar. Pero mirade que galiña. Que pasa, galiña? Eu non che fixen nada. Ui, eu non che fixen nada. Deixa en paz. E a vosotros? Quen vos mandou metervos onde non vos chaman? Métome onde me dá gana. Que che dixen eu? E o peor é que eu tamén a servei. Vai ver ese Berto.
Isto non vai quedar así, non? Claro que non vai quedar así, xa eixe lo que dixo. Vanos buscar máis aínda. Nada, que caín cando saía da escola. Pois levaches un bo golpe. Tú pensas que nacín ontes, Brais? De verdade, tropecei e caín. Que non son parvo. Que foi, Brais? Que foi? A ver, Está ben, pelexeime cuns rapaces. tú crees que é xeito andar polo mundo a paus? Foi cun rapaz que estaba abusando de Milucho. E fuches tú que lle cantou as 40. Levarían as boas logo. Os carballos sempre miramos polos máis débiles. Mais ou menos. Así se fai. Tiñas que verme a mí nos teus tempos. Veña, vaite cambiar, que a tua non te pode ver así. Xa vou. As mulleres non entenden destas cousas. Que fas co xadrez? Todos os anos, Amador e máis eu xogamos unha partida. Todos os anos. E quen gaña? Normalmente el. Bueno, sempre gañou el. Pero este ano preparei má conciencia. Tanto ten que me repitas un cento de veces, non xo creo. De verdade, Bea e Brais sempre falan moi ben de ti. Será porque son un tipo simpático. Tamén eu son simpática e ás veces creo que non me soportan. Carmela, tú és Yamai. E únicamente un amigo que lles cae ben. Pois será eso. O caso é que últimamente non hai que nos ature. Son cosas de pícaros, Carmela. Todos os rapaces teñen problemas cos pais. Ou que pensas? Tú eras igual? Eu? Sí, muller, sí. Ainda me acordo como falabas de teus pais. Que se eran uns autoritarios, que se non te entendían. Va que é o mesmo que din Bea Brais. Sí. Velo. Pero o meu é diferente. Ai, o teu é diferente. Si, señor. Eu son unha mai moi comprensiva e os meus fillos uns elementos de coidar. Seguro que era o mesmo que dicía tua mãe. Pois a mí sempre me gustou moito Van Morrison. E hai cousa de uns 15 anos, fixen por ir a Irlanda e coñecino. Estiven vivindo 3 meses en Belfast e eu preguntei por ali onde vivía e fun falar con el. E fixestes vos amigos, así sen máis. Non, carallo, de primeiro o León non me facía caso. O León chamamos os que somos moi amigos, Pero eu non me desanimei, seguino a todos os lados, até que un día saiu do coche e díxome... Rapaz, levas máis dun mes atrás miña. Que é o que me queres? E o metralla contestoulle: nada, mestre, nada, só quería coñecelo. E el, como veuse? Pois sí, foi como din estes dous listiños. É que xa contei a historia algunha vez. Algunha vez, metralla. Pero se estamos fartos da historia esa, Mira, Van e máis eu, botámoslo o día inteiro falando de música, de Miranda e de outras moitas cousas. Díxome que lle encantaría coñecer os sitios dos que lle falaba. Pois músico será moi bo, pero palabra non ten ningunha. Inda é hoxe o día que non apareceu por aquí. Por que non lle ensinas a ver a foto que tes con el? Pois non me digas 2 veces. Toma. E onde está Van Morrison? Aquí. E como sei eu que este Van Morrison? Non pode ser Van Morrison, metralla. Vaya descubrimento. Claro que é Van, O que pasa é que nese momento cadrou que mirou por outro lado. Claro, foi unha casualidade. Vos non sabedes, Pois sí. E como Leo non lle gustan as fotos, pois non volvemos facer outra. Mira, metralla, é a trola máis grande que escoitei na miña vida. Sí, é unha troula. Pois sabedes que?
Xa que vai estar en Santiago para a presentación do disco ese, vou no chamar, Si, e dille tamén que veña con Ringo Starr. Ride, que... Saberedes, xa teredes tempo para chorar cando estea no metralla e non vos deixe pasar, Haxe lo que dicir os profesores. Si, o mellor é non seguir con este punto. É que non pode ir por aí asoballando a xente. E quen lle contamos? A víbora. Si, xusta que nos pode ver diante. Tal e como é a víbora, o Berto ese vai ter que baixar as orellas. Eu pensei que vai acabar isto. Que non, home, que non. Ti confía en min. Poñolles algo? Sí, home, sí, virtudiñas. 2 derbas, ou que? Sí, 2 derbas. Este ano vai ser diferente. Prepareime de vez. Non creo que te sirva de moito. Vas perder igual. Estudiei unhas cantas aperturas novas. Estudia. Que boa falta xa facer, bufé. Este ano vou gañar. Vas ter que calar a boca. Eso non cho creen nin os santos inocentes. E veña, imos ao asunto, non se pode perder tempo. Bueno, xa coñecedes as regras. Non tedes límite de tempo. Podedela deixar para mañá, se algún dos dous quere. Pero non podedes consultar nin recibir información sobre as xogadas de ninguén de fora. Por suposto, para isto último contamos coa vosa palabra. Menos trécola, que caladiños estades moito máis guapos. A este meu contrario a min, xa nos doen os dentes de saber todo eso. Veña, hai que empezar. Adiántelo. María, tú? Por don Amador. Fina? Don Amador. Non te canses, Eladia. As apostas non valen para nada. Vai gañar don Amador como sempre. É que? A mí gusta. Se tú o dis, vai se poñer algo. Teño que ir a casa a estudiar este movimento. Pero se esa apertura a coñece todo o mundo. Quero estudiar na casa. Pero por que non te rendes, home? Así non perdemos máis tempo. Non, o único que quero é pensala nun sitio máis tranquilo. Tanto aquel e tanto señorío, e vas perder igual que a todos os anos. Pero vos quen pensades que sodes para chegar aquí e falar así dun compañeiro? O que dicimos é certo. Berto e os seus amigos andanse metendo sempre cos outros rapaces. Non quero oír unha palabra máis. Berto é un bo alumno e nunca houve un problema con el. Pegounos onte a Froilán e máis a mí. Non quero oír unha mentira máis. Estás castigado, sen recreo. E ti tamén. Pero se eu non dixen nada. Por cómplice. Agora vou ir un momento ao gimnasio. Quero que lle pidades perdón. Cando volva, quero que Berto me diga que vos perdoa. Pero, profesor... Vou acabar con vosotros. Que eu non dixen nada, Dame igual. Como vos colla. Ides ver o que vou. Voulle dicir a profesora. Non te vai crer. Non ve o que a víbora pensa de mí. Que Berto? Pedironche perdón? Profesora, Berto acaba de dicir que nos vai zoscar outra vez. Pero mira que sodes mentireiros. Deixaos, Paula. Non os tes que castigar pola miña culpa. Que nobre. E a vos que non vos dá vergonza? Ala, todas as semanas en recreo. Pero se eu non dixen Queres outra? Veña, para a clase. Se houvese máis alumnos como a ti, xa podían estes tomar exemplo. Si, o fillo de Fermín sei que deixou preñada unha moza das Barrosas. Tú non oiches nada. Déixate de lerias, que estou preocupado polas vacas. A ver, cal é esa vaca que hai que inseminar? Anda, vamos para dentro. Veña, anda. Como che conto?
Hola. Hola, Carmela. Estaba aquí falando con Lisa dun fertilizante ecolóxico que teñen para a erva. Pois parece que vos estades divertindo moito. Non, foi por algo que eu dixen. Mira tú, non sabía que se che deran ben os chistes. Non, pero sei unha así que lle queres. Un chiste de fertilizantes. Sí. Ha de ser para escarallarte coa risa. Chefa! Teño que inseminar unha vaca. Sí, por inseminar que non quede. Sí. Quen insemine non a faltaron. Mira tú que tan chistoso. Pasa, Federico. Que metralla? Xa falaches con Jim Morrison? Van Morrison. E terás que ter todo limpo para cando veña tu amigo, non? O meu amigo que lle vai entrar é pena por min. Por ter que vos aturar a vosotros. Din por aí que é moi revirado e que ten mal carácter. Pero cos amigos é a tope, a tope. Metralla, non lle contedes as trolas estas a Bea, que la molalle moito Van Morrison. Que trolas nin que carallo. Xa falei con el, Repolo. Exactamente con el non, porque el estaba nun ensaio, pero falei co manager. E díxome que ia facer todo o posible por vir. E díxome tamén, que o León xa lle falara de min. Si, o cun pouco de sorte compra unha casa en Miranda. Que miras? Pois aparece Berto. Seguro que nos está esperando por aquí. Temos que ir por outro sitio, Porque damos moita volta. Mellor tardar algo máis que quedar que a cara feita un Cristo. Non te preocupes, teño unha idea. Outra? Estamos apañados, Mira, Berto ten que notar que non lle temos medo. É a única maneira de facer que nos deixe en paz. Hola, rapaces. Ti tranquilo. É que el vexa que non temos medo. Xa. Berto! Non che temos medo ningún. Tua idea foi bárbara, Teño outra idea. Outra? Deixa estar, Brais. Mira, temos que falar con maior. Os grandes sempre saben o que hai que facer. Polo menos algunhas veces. Bueno, polo menos a peor non podemos ir. Mirade, sempre vos vai haber xente que queira zouparnos máis cativos, E sempre se acaban pagando. Bueno, ás veces non, aínda que o merecerían. Pero isto das liortas en Miranda venvos de moi lonxe. Antes era normal chegar a unha festa e empezar a paus por calquera cousa. Os dunha parroquia contra os de outra. Os de Fontevella contra os de Vilamor, ou contra os de Funxe. Os de Funxe contra os de Vila. Pero esas son vos outras historias nas que xa entraremos outro día. De momento deixa ver. Rúa do Progreso. Imos aló. Así que hai un mangallón que está abusando de vosotros. Non o podedes permitir. Tedes que lle dar unha malleira. É máis forte que a nosotros. Tanto dá, ida por el. Esmagadio, comedelle o cráneo, dadelle unha boa. Tedes que lle meter a cabeza na terra. Pero tú non ois o que,
Ten 2 matos con el. Pois 1 a 1. Que non lle queden máis ganas, Duro, sen compaixón. Que non podemos, Por que? Duro, mentres que non pida papas, duro con el. Porque un home non come a outro, despois ali, unha patada, e dali, chao. Bueno, chao, dadelle unha patada, despois, un puñetazo, e así, bueno, a mí non me fan, a mí non me fan. Eu de andar a paus non sei moito. Como sempre estiven enfermo non se me deu por aí. Pero viñestes falar coa persoa axeitada. Non sei onde vin, que hai unhas tribus en Australia que poden estar pelexando días e días e acaban reventados. Dis que o fan por matar o tempo, non por ver quen é máis forte ni nada deso. Ou será no Amazonas? Que raro. Logo cantas tazas levo xa, Eladia? Pasade del, é o mellor. O que non pasa el de nosotros. Pasade del, facedeme caso. Vosotros facede como se non existise. Pero como imos pasar del, se malla en nós todo o que quere. Mellor é non meterse en barullos. Ala, veña, pícaros, a xogar a vía, Estamos perdendo tempo falando con todos estes. O mellor é andar con ollo, ou esperar que se farte de mallarnos. Deso nada. Pero xa non sei con quen máis podemos falar. Así que hai un pícaro que vos anda pegando, Pois eso non está ben, non, señor? E que creéis, que vai a falar con el? Non, eso vai ser peor. Quedaríamos de chivatos. Xa lle lo dixestes a vosos pais? Para qué? Seguro que xa saben. Ademais, Berto, o que nos pega é un enchufado. Claro. Pois mirai, o mellor que podéis facer é intentar falar co rapaz. Non vos deixeis pisar, pero falai con el. Tes razón. Temos que falar con el. Pero prometeime que lle descontar a vosos pais. Que si, tranquilo. Froilán, Sí. e digo unha cousa. Como vos deu por vir falar comigo? Supoño que será porque somos amigos, ou? Non, estamos falando con todo o mundo e como pasamos por aquí... Xa. Estáis falando con todo o mundo. Bueno. Pois nada. Xa sabéis que aquí metéis para o que queiráis, vale? Vale. Pois que lle veña zoupar el, Porque a min isto de falar... Antón ten razón. Hai que dialogar. Que dis? Que vas perder como sempre. Eu non dixen eso. O que pasa é que a cousa está algo máis complicada. Védelo. El mesmo recoñece que non ten nada que facer. Se polo menos tivese máis tempo para estudiar a xogada. Pero, home, Alfonso, non ves que 3 xogadas máis e non hai quen te salve do mate? O mellor que podes facer é abandonar e non perder máis tempo. Que, don Alfonso? Polo visto, hoxe tamén vai gañar don Amador. Non se sabe. Cando marchei para Barcelona xa andaba vostede coa teima de que algunha vez tiña que ser. E aínda nada. Aínda non me gañou. Xa. O mesmo dicía daquela e ao final sempre gañaba o cura. Yo ano pasado unha xogada antes de pedir papas. Pero este ano non vai ser así. Don Alfonso, non ve que o cura xoga mellor que a vostede. O que ten é máis sorte. Chamaslle sorte ao saber. Sorte hai que tela para xogar ao tute ou á escoba. Ou para botar a quiniela. Pero o xadrez é unha arte, unha ciencia. A ti faltache moito para estar á miña altura. Mira, marcho. Concéntrome mellor na casa. Ademais, aquí todo o mundo está da tua parte. Están da parte do que sabe xogar. Xa verá a xogada. Acórdate que só tes ata mañá, Se non, perdes por abandono. E xa sabe a regra. Don Amador ten razón. Acórdese que ten 24 horas para facer unha xogada. Xo sei. Tome, xa verá como lle vai axudar. Isto que é? É un San Pancracio, o mellor abogado para a saúde do traballo. Eu xa sei que os hai máis xetosos para estes casos, pero eu que teña a mao. Eu, por min, dáballe un San Antoniño ou un San Xudas Tadeu, pero non teño. Por que fago eu con esta figuriña? É unha imaxe, unha imaxe. A mí non me importa quen gañe, pero é para que lle dé a sorte. Non fago ridículo como os outros anos. Arde.
Vai levado do demo. Mira, Berto, isto non pode seguir así. Eu sei que non és mal rapaz, pero non se pode andar por aí pegándolle paus a xente. Se o pensas ben, vas te darte conta de que o que faz está mal. Sí, tes razón. Se o pensas ben, vas te dar de conta de que o que faz está mal. Pero pensou, non é? Para min que acaso convencemos? Pois para min que nos duraron máis que as outras veces. Vale, moi ben, Vale, topa, topa. Veña, cociñas. Xa está. Señoras, señores, pasado mañá va Morrison vai vir o metralla. De verdade? Vou chamar a Bea. Acabo de falar co seu manager e díxome que o León ten moitas ganas de me ver e que vai vir por aquí. Así que ainda non falaches con el. Non, porque dis que está moi ocupado. Pero aseguráronme que pasado mañá pola tarde témolo aquí con nosotros. Tamén me dixo que non faláramos coa presa, que está un pouco farto dele xa. Claro, metralla. Mellor que non nos saiba ninguén. Non vai a ser que un Miranda se enche de paparaches. Ainda non me credes, non? Home, é que eu non sei se podrei vir, Como quedei cos Beatles... Vai a merda. Mira, dille aí a Bea que pasado mañá pola tarde, sen falta, Pasado mañá pola tarde. Veña metralla, recoñece que é unha trola. A nena vaise desilusionar. Que che pasou, Brás? Nada. Dime a verdade, que fixeches? Pois sí que me serviu de moito santo ese. Non teño nada que facer. E tú non podes mirar polo teu irmá. Como se non tivese máis cosas que facer. Pero que vos pasa? É que non me podo concentrar ca partida de xadrez. Mira como me chegou a casa. Non é nada, mamá. Pelexeime cun rapaz. Unha pelexa. Tú velo. Alfonso xa o sabía. Como que xa o sabías? Sí. E díxome que lle puxese as cousas no seu sitio o rapaz que me pegou. E que as mulleres non entendedes nada destas cousas. Eu vou seguir coa partida. Moi bonito, Alfonso. Puidecheslle dar clases de boxeo, Senta aí. Pasa pa aquí. Como non me dixeches nada? Son túa mai. As nais non entendedes nada destas cousas. Ai, por iso tiven que ir por aí preguntando que podía facer. Que? Tranquila, preguntéillelo a Fuco, a Mingos, a Emilio, a Antón... A medio Miranda, vaya. Ai. E a Antón tamén? Sí, e díxome que non me deixase pisar. Ai. Moi bonito. Polo visto, calquera lle pode dar consellos aos meus fillos. Au! Amodo, que doi! Pois aguanta, non te meteres en líos, E xa falarei eu con Antón. Para quieto. Ai, ai! Ai! Que fas? É que non haberá maneira de estar tranquilo nesta casa. Non o ves? Xogando ao xadrez. Xa. Con cales xogas? Cas negras, a ti que máis xe ten? Non, nada. Pero se comes ese peón ca dama, en 2 xogadas te xa que mate. Que dis? Mira. Velo. Aí tes, un xa que mate. Hola, Caramel. Así que agora dedicámonos a darlles consellos aos rapaces. Eu? A quen?
Contou Brais, non? Díxome que viñera aquí para pedir consello. Antón, non mo puideches dicir antes? Como dixo que non quería quedar de chivato diante dos rapaces, teño que entender, Non. Carmela, son... Non o podo entender. Pareceche máis importante eso que eu saiba o que lle pasa ao meu fillo. Supoño que non, pero o único que lle dixen foi que debería dialogar. Claro. O teléfono é carísimo. Non che parece importante dabondo que lle está pasando a Brais? Antón, perdoa, Carmela. Está Lisa no teléfono. Xa lle dixen que estabas moi ocupado, pero como insistiu. Xa vexo que últimamente tes moitas cousas na cabeza. Carmela, o teu fillo entende E que perfectamente... sabes tú de ter fillos? A ver, dimo que supón ter un fillo. Hai moitos anos dixeches que eu sería un bon pai para os teus. Efectivamente, hai moitos anos. E xa teñen pai. Era ben fácil, Non sei como non o viches antes. Fácil. Levaba todo o día dando de voltas. Estaba perdido. Onde aprendiches a xogar tan ben? No colexio, en Vigo. Pero non xogo tan ben. Home, gañei 2 torneos. Que me dará a mí xogar como a ti. E a ver amador. A ver quen ría desta. Pois fai o que che dixen. Non podo facer eso. As regras din que non nos pode axudar ninguén. Pero se non se vai decatar. Sí, pero non podo facer eso. Eso é trampa. É que, o caso é gañarlle. Pero non só é gañar. Hai que facelo honrosamente. Como lle vou mentir a Amador? Ai, xa lle mentimos co da cabeza de Xabarín. Daquela era diferente. Sabe a xogada, non? Agora fai o que queiras. Hola, Antón. E tú como sabías que estaba aquí? Pasei pola cooperativa e Suso díxome que lle dixeras que ias pensar. É ben fácil. Ainda así non tiñas por que saber que estaba aquí. Antón, todo o mundo sabe que cando dis que vas pensar estás aquí. Que pasa que non te queremos preocupar. Así que todo o mundo sabe que este é o meu refuxio. Cando era pequena sempre te vi aquí. E meu pai dicíame: Lisa, deixa Antón en paz, que está pensando. E seguro que está preparando algo bo para todos nosotros. Sempre tiña razón. Pois non creas que sempre teño razón. Estes días non foron moi bons. Non estive na altura das circunstancias. Que foi? Algún problema na cooperativa? Non é a cooperativa. É por alguén que me importa moito. Non lle gustou algo que fixen, ainda lle gustou menos algo que non fixen. Un barullo, xa ves. Carmela, a veterinaria. Esa moza túa, non? Foi no en tempo, sí. E ti como sabes? Sei moitas cousas, Antón. Pero parece que che preocupa moito todo o que che di Carmela. Entre Carmela e eu houve algo hai moito tempo, pero parece que xa non hai. A mellor xa se acabou, non sei. Que? Réndeste? Déxame pensar un momento. A ver se de tanto pensar che vai estoupar o cabazo. Réndete, que non paga a pena perder máis tempo con isto. E non sufras. Que... Ao mellor un ano destes venche inspiración divina, es quen de me gañar unha partida. Ou non. Que nunca se ten a cabeciña a punto nos momentos importantes. Tampouco te tes que mofar tanto. Mira tú, tanto saber científico e tanta racionalidade
E sempre che gaña un pobre cura da aldea. Amador, deixo así, anda. Ai, home, ai. A cabeciña xa non che traballa como cando eras novo. O caso é que daquela tamén che gañaba eu. Cantos anos van alá? 21? 20, don Amador. O que eu dicía, con este 21. Veña, xoga. Eu xa mo vin. A ver. Xa que están listo... Déixame ver. Veña. E agora fago así, xa que mate. Vai a xogada. Carallo, don Alfonso aprendeu a xogar. E vaille gañar ao cura por primeira vez. Era tu por onde San Pancracio. E eu que non lle tiña moita fe. Foi un golpe de sorte. Sorte? Non des tú que o xadrez non é cousa de sorte, que é unha ciencia. Esa xogada non puido sair de ti. Tivo que dicir alguén. Amador, hai que saber perder. Ata mañá. Hola. Hola, Brais. Oi. Espera un momento que logo acabamos e xa marchamos para casa, eh? Estás ben, fillo? Seguro que non che doi? Que pasou? Zuscaches a alguén? Non, máis ben buscaron a mí. E quen foi? Un rapaz do colexio. Será máis forte que a ti, non? Home. Xa mo parecía a min. Se queres ainda che axudo, é bo. Silvino, non te metas nesto, eh? E tú, fillo, prométeme que non lle vas facer caso ao que che diga este. Prometido. Así me gusta. A ver, María, que che fago a receita. A ver. A ver, queres que che axude? Vasme ensinar a pelexar. Pero non dis que o rapaz é máis forte que ti, así non facemos nada. Quen foi? Berto, o fillo de Manuel de Cabanas. Ola, carallo, fillo de porco marrao seguro, ó. Vouche contar o que lle fixen eu ao pai hai anos cando éramos mozos. Desde aquela non se volveu meter comigo. Ou polo menos meteuse algo menos. Un día para pola tardiña tiña unha vara que me regalara meu pai. Esperei nunha corredor. E pasou un salteiro de lado abaixo. Son vos rapaces, Brais e a Froilán son vos rapaces. Son píqueros. Que máis lles has pedir? Farto fan. Eu non sei que han facer coa carallada dos abusos eses. Temos mal amaño, E a mal andamos se teñen que acudir aos consellos de Silvino. Sabudemo que faría Silvino cando era novo. A ver se sequera o conto non lles vai a peor. E xa sería boa cousa. Xa sería boa cousa. Xa verás como funciona o que nos dixo Silvino. Polo menos a peor non podemos ir. Agora, só temos que facer que Berto e os outros non nos collan antes de chegar á escola. Rapaces, onde estades? Non o tiven que facer. Pero non dis que Amador estaba sendo algo pesado contigo. Eso non é unha excusa. Mira, deixa estar. Así polo menos xa podes dicir que lle gañaches unha partida de xadrez. Así non me presta, fíxenlle trampa. A mí dame igual que Amador o saiba ou non. É polo honor. Veña, Silvino, vamos, que temos moito que facer e despois aínda quero pasar polo colexio. Vais a contar o da perexa, para que despois digan que é un chivato. Vaya razoamento, se queres, deixo que lle peguen máis. E o mellor é que é unha cuestión de... Xo sei, do honor. Pero é meu fillo, e prefiro que non lle pase nada a que teña honor. O vello ten razón. Home, mira tú, foi falar o rei do honor.
Ademais, xa non lle tens que dicir nada, que xa lle dei un par de consellos ao rapaz e... Non se van volver meter con el, non teñas medo, non, ó? Que fixeches que? Pero aquí todo o mundo lle quere dar consellos aos meus fillos. Un momentiño, que eu a rapaza non lle dixe nin pío, Pero se Brais fai o que eu lle dixe, non te preocupes que non se van volver meter con el, non, ó? Non lle van volver tocar un pelo. Onde vas, Carmela? Ao colexio, antes de que sexa tarde demais. Como queiras. Silvino, podeche facer unha pregunta? Se non queda máis remedio, pero de amigos nada, Cada can coa súa cadela. O asunto é que eu teño un amigo que lle fixo trampas a outro. Sí. E agora non sabe que facer. E este, o meu amigo, pois... El sabe que non fixo ben. E non sabe se dicirlo ou non. Así que lle fixo trampas ao cura xogando ao xadrez, Eu non. Un amigo. Non, xa. Pois eu de vostede, do seu amigo, tornaba auga para outro prado e esa partida non se me escapaba, non o... Vamos. Ai, que familia. Non sei que farían sen min. Espero que saia ben o que che ixo Silvino, Porque senón non salimos vivos deste. Non te preocupes. E acórdate de que o facemos cando eu che diga. Xa sabedes. Se non queredes caldo, 2 tazas. É que eso de facernos correr, mocosos. Mellor cando non nos vexan as profes, vale? Agora! Levantadevos. Deixade de facer o parvo. Que pasa aquí? Que pasa aquí? Verte os outros pegáronnos. Sí, pegáronnos así porque sí. Eu non lles fixen nada. É certo, Merta empezou a rearlles. É verdade. Eu non lles toquei. Pero isto non pode ser. Pegarlles así aos compañeiros. Pero se eu non fixen nada. Silencio. Este era o rapaz modelo que dicías, pois estamos xa apañados. Muller, eu... Quero vos ver dentro de media hora no meu despacho. Vas ver ti e os teus amigos. Espéravos unha boa. Pero se non fixemos nada. Cala! Vide comigo. Vamos! Por pouco, que pensei que ia sair mal. Xa te dixen que ia sair ben. Veña. Vai a fenómeno, Silvino. Ana. Hola, Carmela. Quería falar contigo de Brais. Ia te chamar agora mesmo. Non me digas máis. A culpa é de Silvino. Eu xa lle dixen a Brais que non podía andar... Que dis? Xa sabemos que hai uns rapaces que lle pegaban a él e a outros alumnos do colexio, pero aseguroche que non vai volver pasar nunca máis. Entón o meu Brais non fixo nada? Non, claro que non, muller. Querías falarme de algunha outra cousa? Non. Bueno, pois agora vou para a clase, vale? Xa falaremos despois. E perdoa. Non te preocupes. Veña, ata logo. A verdade, a vos facer libres. Ata os xefes deste lle dan a razón. Hola, Amador. Son eu. Home,
está o gañador da partida. Non che teño nada que facer, Alfonso. Desta xogaches mellor que a min, teño que recoñecelo. E perdoa que estes días comportime como un cativo. Que eu quería dicirche que foi Bea que me dixo que fixera esa xogada. Xo sabía eu. Tú nunca me gañarías. Perdoa, Amador, é que estabaste metendo moito comigo. Esa non é excusa ninguna. Que vergonza. Sinto. Voulle dicir a todo o mundo que gañaches tú a partida. É o menos que tens que facer. Amador, Roque máis eu estivemos estudiando os últimos movimentos e creo que temos unha solución. Alfonso desta xogou ben, que outras veces foinos moito máis doado. Como? Que dis? Ala, Servando, veña, pola sombra, que seguro que tens moitas cousas que facer na casa, ala. Pero que é o que pasa aquí? Que é iso de que outras veces foi moito máis doado? Servando, axudaches de Amador. Que cousas tes, Alfonso? Conta a verdad, Servando. Sí, xa levamos varios anos axudándolle. Ti xa sabes como é, Servando. Amador. Xa falaremos ti e máis eu desto. É un falso, é un trampón, é un mentireiro. Quen vai falar? Tú tamén lle pediches axuda a Bea. Só unha vez. Unha vez abonda para ser pecado. Non é o mesmo. É peor utilizar a boa vontade dunha menor. Isto só ten un amaño. Eso digo eu. Unha soa partida. Nas viúvas e pola tarde. Ali vou estar. E eu tamén. Estás segura? Sí, estou segura. Home, Servando, non sería mellor mover a torre? Queres xogar vostede? Non, home, non. Dalle tú. Eu marcho. Vai chegar Van Morrison a metralla. Non, o primeiro é o primeiro. Gaña este, despois vas onde queiras. Veña, Bea, que está para ser. Sí? E cal movo? Non sei, move tú a que queiras. Dalle, Servando. Por que non xoga vostede? Non, home, non. Agora sigue tú. Táboas. Táboas. Como que Pero tal? tú que dis, Servando? Tes que Hai gañar. que gañarlle. Marcho. Eu tamén marcho. Roque queda aquí, que vou tomar o aire. Que sorte tes. A partida era nosa. Tú que dis, home? Estamos nunha posición gañadora. Ainda non chegou? Non. Ainda está a tempo. Aparte, unha cousa.
Vos que carallo facedes aquí? Se son un mentireiro e o Morrison non vai vir, non sei que merda vides. Onde queres que vayamos, Castrón? Onde que no? O que pasa é que polo carallo arriba vos queredes perder o día no que Van Morrison estivo no metralla. Ainda non sei como hai xente que te cree. Mira, se me dixeron que viña, é que ven. O león a mí non me deixa colgado. Mira, a mellor marchar. Digo cheo que este non ve. Espera outro pouquiño, espera outro pouco. Esta é a última metralla. Estes non saben o que perden. Xa. Hola, Bertiño! Que queredes agora? Eu non sei se te boa idea, Silvino dixo que non había problema. Que ollamos ter facendo o que nos quixésemos. Queremos que nos dé a la túa merenda. Non quero. Mira, Berto, por favor, non nos fagas facelo donte. Xa sabe lo que pasa. De aquí en diante mandamos nós. E que, estás mellor? Supoño que sí. A ver, non cho beso na cara, Así mellor. Era o que me dicías cando era unha cativa, acordaste? Alegra a cara, souto pequena, e eu sempre che botaba unha risiña. Fas que me sinta vello, Lisa. Xa estamos. Que parvo, Que ti non és ningún vello. Hola. Carmela, como estás? Quería falar contigo. Onte fun un pouco parva. Non tiña por qué me poñer así. Non te preocupes. Tiñas toda a razón. Eu... É normal que te preocupes polo teu fillo. Xa. Ben, pois... Mais nada. Marcho. Xa está amañado de Brais. Non lle van volver pegar. Sí? Como fixeches? Nada. Foi Silvino. Non sei que lle dixo, pero polo visto funcionou. Ata me pediron perdón no colexio. Sabía que isto non podía acabar ben, Silvino dixo todo convencido que podíamos facer o que quixésemos co rapaz, que despois dos de onte nos ia ter medo. Medo sí, o que ten agora é máis rabia. Xa é moi tarde, teñome que ir. Eu tamén. Ese tipo non ven. Tiña que estar aquí hai máis de 4 horas. Por que non lle chamas por teléfono ao manager? Xa o fixe, pero tan apagado. Veña, outra máis. Pero que pasa, Seguides sin creerme, non? Eu marcho. Acompáñasme, Fuco. Esperamos outro pouco, non? Non, vai ser mellor ir indo, Metralla, eu sinto, tío. Pero xa é verdade, neno. Ata mañá. Cóbrasme, metralla. Tú creesme, verdade? Xa falaremos. Pobre metralla. A mí dame pena. Pobre metralla, xa é un troleiro. Somos ben burros por facerlle caso. Pero que dis, o mal que debe estar pasando o home. Está pasando moi mal. Por favor, o bar de metralla. Aí arriba. Moitas gracias. Se chegamos, señor Morrison. Que desculpe outra vez o atraso, é que non coñezo ben estas estradas. Oístes quen era? Metralla tiña razón. ¡Eh!